O Mercado Municipal de Ribeira está de aniversario e para celebralo contaron coa actuación do Grupo Aires da Barbanza da Asociación de Amas de Casa. A celebración sorprendeu aos clientes que este mediodía facían as súas compras neste mercado tradicional. A actuación do coro de cantareiras Aires da Barbanza da Asociación de Amas de Casa de Ribeira serviu este mediodía para conmemorar o primeiro aniversario do Mercado Municipal. As voces das intérpretes soaron na instalación ante a expectación de usuarios e curiosos emprazados no primeiro andar. O acto de celebración achegáronse tamén o alcalde Manuel Ruiz Rivas e a concelleira delegada de Mercados, Ester Patiño. Para celebrar, non? Despois de tantos anos, pois intentando buscar unha nova ubicación, o feito de ser capaz de facer este edificio singular e que hoxe cumpla un ano, pois cumple o doble obxectivo de mostrar a ledicia por ese feito, pero a vez tamén é unha acción máis de dinamización do que é o propio mercado, que creo que coa música das cantareiras das Amas de Casa, a cual lle agradecemos tamén pois a súa boa disposición sempre, pois eu creo que alegran o local e axudan tamén a que a promoción sirva para máis clientela, non? Tras anos demandando un novo mercado e logo de esperar durante a súa construción dando servizo nunha carpa provisional, as placeiras dan conta das melloras logradas e do aumento das vendas, non tanto en peixe debido ao seu encarecemento. Moi contentos, sí señora, moi contentos, sí. E a min tocou un sitio que me gusta, a dicir a verdade, estou na entrada da porta, estou contentísima. Entonces, claro, que vou a dicir? Sí. O moita, desde que viñemos para aquí da carpa hai moita diferencia de venda. Sí, moita máis venda aquí que claro, a xente ali non se desplazaba tanto, aunque quedaba cerca, pero aquí pasan, como é a calle peatonal, e xa entran. Contentas estamos, muller, hai que estar, é o que toca, pero hubo de todo. O balance foi que este ano non foi moi bo de ventas, o pescado bastante caro e, bueno, vamos tirando. Porén, tamén esperan que se incorporen novos establecementos a este espazo, xa que todavía quedan postos pendentes de adxudicar na primeira planta do edificio. Que houbera máis cousas, a ver, que tuvera máis puestos, non digo de pescado, sino de outras cousas. Panadería, prensa ou xoguetes ou vaqueros, o que fora. Precisamente a adxudicación destes espazos sairá a concurso proximamente. De momento, xa hai 2 postos que se van instalar en breve. Sacamos a concurso a parte de arriba, hai 2 postos xa que se van a instalar ora en breve e, polo que me comentaban os servicios xurídicos do Concello, hubo que botar abaixo algunha das ofertas porque non cumplían con todos os requisitos, polo tanto sabemos do interés en complementalo e o que vamos a facer é precisamente pois volver a sacalos no próximo pleno a concurso. Como decía, sabemos do interés que hai e polo tanto confiamos en que todas estas plantas van a encher, non? A primeira planta do mercado municipal está destinada á instalación de actividades complementarias ás que se realizan na planta baixa, onde operan froiterías, carnicerías e pescaderías. A segunda planta reservarase para a realización de actividades variadas do Concello e as 2 últimas serán ocupadas por servizos de restauración.